10 concellos do Barbanza adheríronse ao convenio para a prevención de incendios forestais. Boiro, Lousame, Mazaricos, Muros, Noia, Serra de Outes, A Pobra, Porto do Son, Rianxo e Ribeirá contarán cun total de 13 brigadas integradas por 65 axentes e 7 motobombas. Estes equipos realizarán tarefas de limpeza para previr os incendios forestais en espazos catalogados de alto risco. Tamén están preparados para a extinción dos lumes no caso de que se produzan. Todos os concellos contarán cunha brigada agás Muros, Noia e Rianxo que disporán de 2 equipos integrados por 5 axentes cada un. Durante a xuntanza, o vídeo Rodeiro lembrou tamén que o pasado ano a Xunta asinou unha adenda ao convenio de protección das aldeas suscrito con SEAGA e a FEGAM para previr os lumes nas proximidades dos núcleos de poboación mediante a xestión da biomasa nas chamadas faixas secundarias. Segundo o delegado, a prioridade seguen a ser as parroquias de alta actividade incendiaria, pero tamén se están a habilitar recursos para a limpeza destas faixas co fin de poñer en valor as terras para proxectos agrogandeiros.